Ola, bo día, que tal estades? Ben? Si, seguro que ben. Bueno, pois hoxe non hai caixa. Non hai caixa porque teño este material, xa sabedes cal é, o da editorial Casals. E vou vos a contar o conto dos tres porquiños. Versión libre, é a miña versión, de acordo? Non é a versión que conta Casals. Pois o meu conto empeza como empezan todos os contos. Había unha vez unha nai que tiña tres filliños. Como a nai era unha porquiña, os filliños eran tres porquiños. A nai quería moitísimo, moitísimo aos seus filliños, pero os anos foron pasando, e cando os porquiños entraron na treintena, a mamá pensou que xa era hora de que abandonasen o niño. Daquela díxolles que falara con psicólogos e que lle dixeran que era moi bo para a súa autonomía que buscaran unha casa para vivir de xeito independente. Os tres porquiños, que sabían que a súa mamá lles quería moito e moi ben, pois decidiron facer a súa maleta e marchar da casa. Os tres porquiños eran moi diferentes. Cada un tiña a súa maneira de facer as cousas. O pequeno, por exemplo, era o máis resolutivo. Atopou unha pouca palla e dixo: para que me vou esforzar máis se con esta pouca palla eu xa fago unha casiña rapidamente que me vai cubrir cando teña as miñas necesidades. E fixo a súa casiña de palla. O do medio, que era un pouquiño, pois máis non traballador, pero bueno, pois gustáballe facer as cousas un pouco con máis cabeza, fixo a súa casiña de madeira. Cortou, xa levaba máis traballo iso, cortou os pinos, fixo as tablas de madeira, tuvo que ir mercar á ferretería as puntas, un martelo, e pum, fixo a súa casiña de madeira. O máis grande, pois xa era bastante máis meticuloso e gustáballe moitísimo a orde, era moi fan de Marie Kondo, e daquela dixo que el, se facía unha casa, tiña que facela unha boa casa na que houbera unha cousa para cada sitio e un sitio para cada cousa. Daquela necesitaba unha casa ao xeito grande xa e con outras características que non tiñan as casas de seus irmáns. Levoulle moitos meses, moitos meses facer a súa casa, foi a canteira por pedra, puliuna, bueno, fixo de todo. E temos aquí outro persoaxe, que é o lobo, que miraba curioso que pasaba por aí abaixo. Os porquiños, unha vez que tuveron as súas casiñas feitas, pois de vez en cando visitábanse, e outras veces pois vivían sós. Un día, mentres o porquiño pequeno estaba na súa casa, chamaron á porta. E dixo o porquiño: quen é? E berraron desde fora: ábreme a porta, que son o lobo! O porquiño, que non estaba afeito a estas maneiras, asustouse todo. E claro que non lle abriu a porta. Daquela o lobo volviu a petar. E dixo o porquiño outra vez: quen é? Dixo o lobo: que me abras a porta, que son o lobo! E o porquiño non lle abriu. E daquela dixo o lobo: pois como non me abra a porta, que lle dixo? Soprarei e a casa derribarei. E o lobo chiu o bandullo de aire e malos pulmóns e un só soplido desfixo a casa do porquiño pequeno. E o porquiño foi correndo á casa do seu irmán, ao que tiña a casa de madeira. Ábreme, por favor, irmán, ábreme. E dixo o irmán: pero que pasa, que ves aí todo angustiado e todo agobiado? Foi o lobo petou na miña porta e faloume moi mal, e eu, como non lle abrín, tiroume a casa abaixo. E o porquiño do medio, todo convencido de que a súa casa era super resistente, dixo ao seu irmán: tranquilo, reláxate, empeza a respirar profundamente, medita un pouco se queres, que aquí non che vai a pasar nada. E daquela, chegou o lobo. E os dous porquiños dixeron: quen é? E dixo o lobo: que me abrades a porta, que sei que estades dentro, que son o lobo. E os porquiños, pois como non estaban afeitos a esas maneiras, pois non lle abriron a porta. E o lobo volviu petar: como non me abrades a porta, soprarei e a casa derrubarei. E dixo o porquiño do medio: non te preocupes, dixo ao pequeno, non te preocupes,
preocupes, porque esta casa na tira. A túa era un pouco de pacotilla, pero a miña na tira. E aquela o lobo soplou e a casiña non derrubou. E daquela volviu a encher os pulmóns ben de aire e malo diafragma e soprou e as madeiras voaron polos aires e os porquiños foron correndo a casa do seu irmán maior. E aquí xa non petaron na porta, porque seu irmán maior non escatimara detalles e puxo un timbre. E daquela os porquiños empezaron a chamar: din don, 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 din don. E dixo o irmán: pero que pasa? Como vides así todos histéricos? Déxanos pasar, por favor, déxanos pasar. Bueno, pero non son formas de chamar a unha porta, que me dices que é malo o timbre. Déxanos pasar, que che contamos ahora que pasa. E dixéronlle: mira, pecha ben a porta, pon todos os cancelos, pecha ben, pasa todos os carabillóns, que ven o lobo, que ven o lobo. Bueno, non vos preocupedes, que pasou cas vosas casas logo? Pois que o lobo soprou e tirounas. E que quería? Pois non sabemos, solamente que quería entrar, así de malas maneiras, e xa sabes que nós estamos educados no amor e na tranquilidade non aguantamos esas maneiras. E daquela o porquiño dixo: bueno, pois non vos preocupedes, porque eu xa fun moi previsor e nesta casa fixen 4 habitacións. Unha para ti, outra para ti, outra para min e outra por se temos invitados. O sea que non vos preocupedes que nesta casa habemos ter de todo e ademais é tan resistente que aquí sí que o lobo non pode. Dali a pouco chegou o lobo e chamou a timbre. Din don, din don, din don, din don. E dixo o porquiño maior: outra vaca no millo. Ala que me van fundir o timbre desta. Que pasa? E berrou o lobo. Abrideme a porta, que sei que estades dentro, son o lobo. E o porquiño maior veuse abaixo tamén. Dixo: jolín, pero que quererá este lobo con estas maneiras e estas formas, Dios mío? Abrideme a porta, ou soprarei e a casa derrubarei. Aí sí que ao porquiño grande doi un ataque de risa. Non, tirarías a dos meus irmáns, pero a miña non a tiras. E daquela o lobo enchiu os pulmóns de aire e soprou e a casa non derrubou. E volviu a soprar e a casa non caeu. E daquela empezou con moita rabia a golpear todo, as paredes, as ventás, pero nada. E daquela, así que se cansou, parou de facer barullo. Entonces os porquiños atrevéronse a saír e falaron con el, dixéronlle que a ver que pasaba. E dixo que súa nai, pois, como xa cumplira 40 anos, que lle dixo que, por favor, que fora a buscar unha vivenda individual para el. Pero que el era un lobo moi medoso e que non estaba feito para vivir só, que quería buscar un compañeiro de piso, para alugar un piso xuntos. Daquela os porquiños, pois pensaron que tiñan unha habitación baleira e que un compañeiro máis non lles viría nada mal para soportar os gastos da casa. E decidiron, pois, invitalo a vivir con eles. E aquí vedes ao lobo que marcha correndo, que vai buscar a súa maleta. E todos contentos e felices, viviron para sempre compartindo as tarefas do fogar. E colorín colorado, este conto está rematado. Espero que vos gustara. Despídome ata mañá. Chao, chao. Agur, agur. Chao, chao.